Cando merquei a primeira casa, tiña 19 anos, fui así un pouco por ideais, sin pensalo tampouco moito máis alá, e a primeira idea que eu tuve, como quería tamén vivir vinculado ao monte, pois o primeiro proxecto foi unha explotación de cabras. Non resultou por varios motivos. Tampouco acaba de estar todo ben estruturado porque era un proxecto dunha explotación mentres tampouco tiña a casa para vivir, entón, bueno, acabei sendo realista e centrándome na rehabilitación da vivenda na que resido. Eu intentei guardar toda a madeira antiga da casa para mobiliario, para reutilizar ao final, porque é unha madeira moi antigua, seca, de castiñeiro da propia aldea, dos castiñeiros que temos o souto que rodea toda a aldea. Que me iba a decir a min que iba a acabar formando parte dun chero.